¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes, bienvenidos una semana más a Vigo a Debate, en Localia Vigo. Y hoy queremos echar una mirada pues, a nuestra historia reciente, que nadie se nos agite, especialmente nuestros invitados, que han formado parte protagonista de ella, porque queremos echar un vistazo pues, a estos años que llevamos de democracia, y por eso hemos invitado a esta mesa a algunos de los representantes de la primera corporación municipal de Vigo después de la dictadura de Francisco Franco. Hablamos de esa corporación de 1979 que sentó las bases de pues, el Vigo de hoy en día, con algunos proyectos claves, algunos proyectos fundamentales para nuestra ciudad, y que en definitiva es el sustrato sobre el que hoy en día tenemos construida nuestra ciudad, nuestra base económica, política y sobre todo social. Hace algunos días se reunían en un hotel de la ciudad de Vigo para pues, celebrar ese encuentro. Podemos ver algunas de las imágenes de ese encuentro. Y bueno, pues yo creo que una de las cosas que a mí más me llama la atención, viendo sobre todo la situación política hoy en día, es yo creo que esos saludos, esas miradas, esa complicidad, esos abrazos. Y hoy se han sentado pues, una parte de esos representantes de la corporación de aquel 1979, la primera de la democracia, la primera de la democracia de la posguerra, en esta mesa. Saludamos a Salvador Fraga. Salvador, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes, bienvenido. Buenas tardes. Bueno, han pasado ya pues muchísimos años desde aquella corporación. Además, tú has seguido en la vida social, en la vida mediática, luego más tarde como presidente también del Colegio de Arquitectos de Galicia en su sede viguesa. ¿Pero qué recuerdas de aquella corporación, de aquel momento histórico que fue aquellas elecciones de 1979? Bueno, desde entonces un largo, intenso camino. Pasaron muchas cosas. Muchísimas cosas. En el recuerdo, pues... Y en aquellos 4 años también pasaron muchísimas cosas. Otro tanto de cosas que luego iremos viendo, pero sí, muchas cosas. Iremos viéndola, pero con cariño se recuerdan también, ¿no? Aquellos con mucho años. Cariño, fue una etapa magnífica. Realmente nos tocó vivir un momento muy singular, y entonces los recuerdos son buenos. Enseguida profundizamos en ello. Nos acompaña también Xavier Alonso, que era concejal del entonces Bloque Nacionalista Galego. Xavier, además tú ya mantuviste luego posteriormente también tu trayectoria política hasta hace muy poquito tiempo, de hecho, formando parte de la corporación con Santi Domínguez, incluso en el gobierno con Abel Caballero en su primera legislatura. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes, bienvenido. Pois boa tarde. Efectivamente, na primeira corporación eu estaba polo Bloque Nacional Popular Galego, que o BNG nace posteriormente, no 82. Entonces era unha unidade do nacionalismo daquela entre a UPG e a NPG. Con Teresa Conde Pumpido, ademais. Sí, estaba Teresa Conde Pumpido, foi a primeira candidata electa e eu o sustituín no ano 81, na primeira corporación. Vos recordos tamén daqueles anos? Sí, sempre se recorda as cuestións dun momento determinado con Agarimo, bueno, momentos políticos diferentes, estamos nun momento difícil políticamente, despois do 23F, hai unha serie de acontecimentos políticos, o nacionalismo sempre pois costou que a democracia aceptara as tesis do nacionalismo, que Galicia contara con soberanía e con unha serie de cousas. En aquel momento, pois, a recente expulsión de 3 diputados nacionalistas, o sea que o contexto era un contexto difícil para o nacionalismo. Tal vez máis que para outras forzas, bueno, non todas, por exemplo, o Partido Comunista, e tamén temos aquí a Carlos Núñez, que era o candidato en todo o Partido Comunista. Que tal, Carlos, como estás? Bueno, simplemente o primeiro da lista, porque hubo máis. Pero bueno, o Partido Comunista, que tiña xa unha larga trayectoria en la clandestinidad con la dictadura, e que en esas primeras elecciones por fin podía haber unha papeleta, ¿no? Primeiro fixemos aquel día que fomos elexidos no Concello de Vigo do 79, naquela corporación onde eliximos a Manolo Soto e que presente, foi pedir perdón aos vigueses por chegar con máis de 40 anos de retraso. 40 anos de retraso ocasionados por unha brutal guerra civil, por unha brutal represión, donde fusilaron o alcalde Garrido, donde fusilaron outros corporativos, e donde, lastimosamente, quedaron determinadas herencias que todavía non botamos abaixo desde aquela dictadura. Bueno, xa daba a presentación o que fora entón alcalde de Vigo Manuel Soto, a daba propio Carlos. Manuel, que tal, como está? Boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, moitas lembranzas.
Dicía antes, Xavier, que foi un momento difícil, un momento complicado. Sen embargo, a impresión que temos moitos é de que, en realidade, sí, foi un momento difícil, pero é máis difícil hoxe en día tomar decisións políticas. É dicir, había un consenso, un diálogo, un objetivo común que hoxe en día se diluiu no tempo. A ver, había unha identidade común en todos os concelleiros que formábamos parte do goberno municipal daquela, tamén en boa parte da oposición. Había unha idea en común que era, eu expliciteina cando tomei posesión, recordo unha frase que dixen porque quedoume grabada, non había prepensado, se me permiten a expresión, pero despois quedoume grabada para sempre. As ditaduras son sanguentos parentes na historia dos povos e non arranxan nada, só estragan. De feito, habían fusilado un alcalde socialista cando a Guerra Civil, e a primeira operación democrática que ten a oportunidade do povo de votar en Vigo, volven a poñer un alcalde socialista na alcaldía de Vigo. Portanto, un paréntese sanguento, de moita represión, de moita dor, pero que realmente non son quen as ditaduras de resolver os problemas de fondo das sociedades. E daquela tiñamos todos a idea en común de querer resolver os problemas da sociedade, e iso que nos levou ao que ti comentabas, a ser quen de atopar consensos importantes en moitos aspectos. Cada un de nós tiña as súas ideas, cada un de nós seguramente faría cousas diferentes das que fixemos, pero todos fomos quen de renunciar a algo para chegar a un todo en común que realmente foi, na miña opinión, moi fructífero para Vigo. E isto me invita para facer a primeira pregunta que quero deixar nesta mesa, antes de analizar un pouco como foi aquela etapa, aqueles anos. Hoxe en día, como vedes a vida política, con todas estas disputas, estas liortas, e Xavier, ti que viviches máis de perto, tal vez. Como vedes todo isto? Hoxe en día, teño razón, é máis difícil chegar a acordos entre os distintos grupos. Non sei, Salvador, por exemplo. A situación ahora é totalmente distinta. Realmente, como decía Manolo Soto, a corporación no 79 nace con unha ferida de guerra, por así decirlo, profundamente marcada. A forma de desenvolver a partir de aí un concello, que primeiro concello que se constituye, bueno, hai un instinto fundamental que é buscar todos os apoios, todo o que pode ser común para atender uns lazos o máis fortes posibles ca sociedade, ca democracia nacente, ademais, cunha democracia fortemente amenazada. O 23F demostrou que realmente aquilo iba absolutamente en serio. Entonces, a necesidade de facer as cousas ben, de ter vínculos sociais importantes, e cada vez que argumentabas algo nun pleno sobre calquer tema tal, sempre con razones sólidas, sempre con razones moi sólidas, moi sólidas. Bueno, esa era a conxuntura. Neste momento a situación é complicada, hai outra situación totalmente distinta, estamos nunha situación problemática da crisis que se está a vivir, é distinto, creo que non son as recetas de entonces aplicables aquí, basicamente, a realidade é distinta. Xavier. Sí, bueno, o contexto daquel momento para o nacionalismo tamén era un contexto difícil. Hai que ter en conta que nas eleccións do ano 77 o BNPG vai ilegal, ainda nin estábamos legalizados, tuvemos que recoller sinaturas para poder presentarnos o nacionalismo, foi ilegal as elecciones 77, non nos legalizaron, tuvemos que recoller sinaturas. Entonces era un contexto diferente, pero tamén difícil. Hoxe hai unha cualidade que eu efectivamente diferente, que a mí non me gusta nada da actualidade política, non? Que sendo unha cousa boa para a sociedade, como poñemos un exemplo, a área metropolitana, todo o mundo di que está a favor da área metropolitana. Un alcalde como Luis Pérez Castrillo foi capaz, no documento de Soutomaior, de unificar criterios para poñerse de acordo. E hoxe se ve como o Partido Popular e o Partido Socialista son capaces de tumbar algo que a sociedade está demandando. Necesidade de aunar esfuerzos, de aunar, cooperar para que a área metropolitana saque servicios que benefician a todos. E por un afán partidista son capaces de tumbalo.
Eso é difícil, o sea, eu podo discrepar legítimamente de outra acción política, o nacionalismo temos a nosa visión da sociedade, damos a nosa opinión, pero se coincidimos con outra opción política para unificar criterios, para levar algo positivo adiante, hai que facelo. Non porque prevaleza a miña idea, tumbar algo que a sociedade quere. Parece que as diferencias separan máis do que unen os objetivos comunes hoy en día, non? Non sei se tedes esa impresión. Eu penso que salíamos de unha tormenta, dunha brutal tormenta, que era a tormenta do franquismo, verdad? E esa tormenta do franquismo, pois, fixo que as leyes se paralizaran, a especulación subira, os concellos en España, pois, prácticamente non tuveran esa estrutura representativa que tuveron despois na democracia, etc. etc. É dicir, que non se damos a tormenta, non se damos a posguerra, digamos. Por eso pedimos ese perdón por non haber chegado a tempo. Vale, pero resulta que sin leyes adaptables, sin diñeiros, porque heredamos unha deuda terrible, unha deuda terrible. Eu recordo que para poñer unha señal de prohibido, paso prohibido tal, na Gran Vía, modestamente teño que dicir, 80 anos despois tuve no que pagar do meu bolsillo porque non había fondos, non había fondos. É dicir, quedámonos sin fondos, quedámonos sin leixes, quedámonos sin nada de nada, e únicamente o bo afán unitario de todos os corporativos, desde a dereita hasta a esquerda, fixeron posible que, polo menos na primeira fase da primeira Corporación Democrática do 79, puxéramos fóramos adiante con un plan de mínimos. Ese plan de mínimos hoxe, no ano en que vivimos, é imposible leválo adiante, é imposible. Vivimos outra situación totalmente diferente en donde a política está en todo. E digo a política del ombligo, la política del ombligo tan nefasta para a edificación da sociedade, para elevar os valores da sociedade, está tan ao cabo do día que si no lo digo yo, si no aparezco yo en los medios, si no, no sirve. Es decir, había que haber pasado por aquel lecho de Procusto terrible de la primera corporación democrática para saber o que significa la construcción de la verdadera unidad democrática en la corporación. Coincido totalmente, ves, co que dixeron os anteriores compañeros tamén. Manuel, ti tamén estiveches na política moitísimos anos despois daquela corporación, alcalde ata o 91, se non me equivoco, e logo todavía moitísimo tempo máis tamén participando da vida política, co Partido Galeguista, como concelleiro no Concello de Vigo. Viviches tamén esa transición, non, desa situación inicial que nos describía Carlos en un momento a un pouco a situación máis parecida ao que temos agora. Bueno, en primeiro lugar, eu quero facerlle o recoñecimento histórico a todos os meus compañeros de corporación sin distincións, pola altura de miras que foron quen de poñer en xogo. No goberno municipal de entón éramos 5 partidos políticos, e isto baste xa para non dar moitas explicacións máis da dificultade que eso pode comportar. Rematamos a legislatura, non só acabamos nós con sensación de sermos amigos, que temos esa sensación entre moitos ou casi todos de nós, sino que ademais daquela se invitou a oposición a traballar, a colaborar no goberno municipal. Uns aceptaron delegacións, neste caso Alianza Popular, que teóricamente era o partido máis de dereita, teórica e realmente, honestamente, me parece, era o partido máis de dereita, e tuveron os 3 concelleiros da Alianza Popular, tuveron delegacións da Alcaldía de Vigo, e tuveron traballos concretos a prol de construir un Vigo entre todos. Os de UCD non aceptaron, pero tamén teño que decir que traballos como os de Julio Riera, etc., colaboraron estupendamente, colaboraron estupendamente en moitas das facetas municipais. Por lo tanto, aquela altura de miras merece un recoñecemento histórico. Eu, desde logo, como alcalde, porque a veces injustamente os alcaldes se atribúen todos os males e todos os bens. Neste caso, felizmente, son todos os bens, non é así. É dicir, eu naturalmente tuve que, como alcalde, que practicar o traballo de intentar perseñar acordos entre todos, pero a xenerosidade de todos foi a clave para poder chegar aos acordos, naturalmente. Bueno, seus hai varios de vos fixestes alusións a algúns daqueles momentos. Eu penso que un momento clave, e gustaríame que vos mesmos compartisedes conversación sobre este asunto, un momento clave na historia de España, pero tamén na historia de Vigo. Foi o 23 de febreiro
no que ocorría isto nas Cortes do Estado, no Congreso dos Deputados, cando entraba a Garda Civil no Congreso dos Deputados, comandado por o comandante Tejero, e bueno, pues ocurría lo que todos recordamos, lo que todos tenemos en nuestra memoria, ese miedo en la mirada a volver a un tiempo pasado que nos había costado muchísimo superar. Horas más tarde, después de esto, de estas imágenes que estamos viendo, la Corporación Municipal de Vigo decía un no muy claro, muy alto, muy rotundo, encerrándose en el ayuntamiento, en el consistorio vigués, y enviando además un mensaje a toda España mediante un comunicado unitario de la Corporación Municipal diciendo que nos iban a rendir, que nos ibais a rendir de nuevo y no íbamos a volver a sucumbir ante esto, ¿no? ¿Qué recuerda ustedes de aquel momento? Pois dramático, non podo ser outro xeito, non hai máis que ver esas escenas que me siguen aspaventando. Vexo aparecen na televisión de tanto en tanto e síguenme asustando, é a palabra. É dicir, son asustanenos esas imaxes tan tráxicas. E daquela me parece que a Corporación de Vigo, outra vez teño que falar con ben de todos aqueles integrantes, non só estiveron a altura das circunstancias, e moito máis. Porque, se me permite a expresión, eu recordo dúas accións nese momento, unha dun compañeiro meu de partido que me decía: alcalde, témonos que ir ao monte, senón aquí vános a matar como a coellos como fixeron no 36. E entón, dixen, que facemos no monte? Dixen, bueno, pues, facemos resistencia. E, pues, non sabemos facer resistencia, non sei. Estábamos nestas disquisicións e aparece Carlos Núñez, que, por certo, recordo a súa cara como se fora hoxe, estaba blanco como a cera. Eu non vi a miña que debía estar tan blanco máis que a súa, naturalmente, porque tamén temos que confesar que pasamos moito medo, Claro. O sea, eso non vai gratis a historia. E entón, isto, mesmo con aquel medo que tiñamos no corpo, Carlos Núñez dixe, Carlos, estaba dicindo Torea, concretamente, que era o que decía, que se nos vamos ao monte para defender a democracia e loitar contra a ditadura, que parecía imposta daquela, porque parecía que había triunfado o golpe de Estado. E Carlos díxome algo que me fixo reflexionar inmediatamente, díxome, alcalde, pasamos unha campaña falando de Martínez Garrido e dos demais concelleiros dicindo que foran semente. A nos tócanos ese papel. Me parece que non nos poden sacar daqui se non é por a violencia das armas. Correcto. Aquí puxeron nosos votos. Correcto. E Carlos Núñez tuvo unha Aquí visión... puxeron nosos votos e os votos serán os que nos saquen de aquí, ¿no? Claro. Sí, Creo que era a frase completa. E ali nos quedamos, honestamente, nos quedamos pensando que nos iba a pasar algo realmente tráxico nas nosas vidas. Felizmente non foi así, pero non deixa de ser unha anécdota, pero unha anécdota que os que a vivimos foi moi dramática. Mais que unha anécdota, un episodio na historia de Vigo tamén. Incluso con unha adenda. A primeira institución que saiu en defensa da democracia en España, a primeira foi a Corporación de Vigo. A declaración da Corporación de Vigo foi primeira e tardou moito tempo hasta que saiu logo Jordi Pujol e non sei que tal, pero a primeira institución que saiu a defender a democracia e a situarse ao lado do Estado de Dereito foi a Corporación viguesa. Comunicado lido públicamente nos micrófonos da cadena SER na voz de Iñaki Gabilondo. Que lembranzas tedes? Exacto. Si, eu teño unha lembranza diferente, porque en aquel momento eu era secretario da INEG, en aquel momento, e recordo aquela tarde, porque eu entrei despois do 23F na corporación, sustituindo a Teresa Conde Pompido, pero eu estuve sendo secretario da INEG, vendo como o local estaba toda a tarde, a partir de toda a tarde, custodiado e vigilado por persoas que desconocíamos. Cando nos enteramos, tuvemos unha reunión do Consello Local e posteriormente pudemos ver nunha edición dunha prensa as persoas que de alguna maneira estábamos controladas ou querían, éramos motivo de seguimento por parte das forzas da extrema dereita, e ver o meu nome ali, xunto de outros e todos os membros da corporación, pois te asusta, non? Dices tú, mira, isto era un episodio realmente preocupante, non? Eu vivino desde o lado de vivir como secretario xeral do sindicato en Vigo. Salvador. Sí, eu... por trasladar, por exemplo, en tres imágenes, porque as verbas está dito aquí todo, pero eu recordo tres imágenes porque ao longo do tempo, como decía, se che quedan gravadas. Na tarde e noite do 23F, curiosamente,
Eu nese momento fora elexido para sustituir a Tito do Campo no Concello de Vigo, pero eu todavía non tomara posesión. Entonces eu fui a sede do meu partido e teño un recordo grabado, unha imaxe que vai nesa línea, un coche ali diante onde ora arranca a rúa Xenaro de la Fuente, como a 30 metros, un coche ca radio, 5 tipos ali metidos, ca radio escoitando a 25 metros da sede do partido. Esa imaxe se me quedou grabada. Posteriormente, ali a verdade é que había unha xente extraordinaria, estupenda, púsose a organizar todo, a noite, todo, absolutamente. A min dixeronme, mira, Salvador, vaite ti ao Concello, que va a ser concelleiro no próximo pleno, xa está ali Carlos Núñez, ti vaite ao Concello. Efectivamente, recordo que fun ao Concello, e tamén recordo a miña chegada. Un dos xefes da Policía Municipal saludoume, me dixo algo así como isto tiña que suceder, sabía que iba a vir, pero xa lle dixen ao teu compañeiro Carlos Núñez que me tendes aquí se necesitades para algo. Quedouseme grabado eso. E a terceira imaxe que coincide co que decía Manolo Soto é a imaxe da escrita dese comunicado que efectivamente é un orgullo, que a Corporación de Vigo foi a primeira en transmitir, efectivamente, que a cabeza fría e o corazón quente. Eu recordo que naquel momento non había quen escribira, Alfonso Álvarez Gándara, ali as teclas, que entonces era complicado, non como os ordenadores de ahora, había que non equivocarse, e con serenidade escribiuse ese comunicado que saliu a toda España. Con cabeza fría e con corazón quente. Carlos, te estou escoitando respirar forte. A historia de Vigo ten desde miles de anos jalóns históricos que é necesario resaltar. Un deles non é solamente no 1600 e pico a historia de Edric e os 3 asaltos a Vigo, non é a historia de Buenaventura Marcó del Pon, gran corsario vigués conocido no mundo inteiro, non é a Reconquista, que tamén é verdade, e outros movimientos constitucionais populares. O 23F é un dos momentos históricos desta cidade tamén, polo comportamento non solamente da corporación, polo comportamento da sociedade de Vigo, que de unha maneira unitaria, verdad, estuvo respaldando permanentemente a corporación viguesa por a súa actitud e a súa valentía de ser a primeira corporación que a nivel de Estado fixera un chamamento público a través da cadena SER de respetar a democracia por encima de todo. E aí nos mantuvemos, pechamos todas as portas, a pouca o gran policía que tuvemos estuvo nos protexendo. Santo cielo, se chegan a estar los señores de Cristo Rey, nos hubieran matado igual a pesar de las llamadas anónimas que tuvimos, hasta que por fin apareceu na escena el gran rey de España, ese gran rey de España que pretendeu simplemente esclarecer algo que todavía hoxe se sigue investigando. Quizás as investigacións de radioescuchas que están da policía e de seguridade que hoxe se están investigando vayan un pouco máis alá de los simples escarceos amorosos que haya podido tener el entonces rey de España y puedan esclarecer hasta qué punto había o no vinculación alguna con el 23F por parte de algún personaje militar, verdad, hoy todavía en funciones. Oye, me ha preocupado muchísimo eso que decías de las llamadas anónimas. ¿Recibes llamadas anónimas o amenazas, tal vez? Sí. Yo he tenido, personalmente, llamadas anónimas diciendo que mi familia, diciendo que tal. De feito, tuve un asalto a casa de extrema dereita e de feito, o día siguiente, un dos panfletos que aparece y que reproduce El País, Carlos Núñez, comunista peligroso, es uno de los condenados también. De min decía, eu vou dicir en tono de coña, se me permiten os meus compañeros, de min dicían que yo estaba construyendo vostedes ese documento, igual que a mí, que estaba construyendo en el ayuntamiento un peligroso soviet. Ahí es nada. Ahí es nada. Ridículo. Actitude da extrema dereita moi perigosa. Sí. A min, concretamente, na travesía de Vigo que vivía entón, de noite, tú fíxate para un pai de familia que acaba de ter unha filla
e a punto de ter outra, de noite, de madrugada, pintarme cruces gramadas na porta da casa e ter que salir ás 3 da mañá a ver que pasaba, non? É unha situación complicada. Que lembra aquela noite dos cristais rotos tamén, que dá escalofríos somente pensar o que puido sair de aquí aquela noite, o que podría haber ocurrido se non houbera reaccións como valientes, ademais, como as da, pois neste caso, a Corporación Municipal de Vigo en 1979, que dixo non clara e rotundamente dende aquí, dende Vigo e para España. Seguro que esas palabras que tiñan ese comunicado serviron de inspiración tamén a moitos outros, a moitas outras corporacións que decidiron tamén seguir ese mesmo camiño de rebelión contra ese posible futuro, porque hai momentos nudos na historia nos que, bueno, pois a historia pode sair hacia un lado, hacia outro, en este caso, estou seguro de que un deses nudos foi desfeito dende a Corporación de Vigo, con esas palabras. Hai moitas cousas que temos... Sí, claro, Manuel, como non. Para facer un mínimo de xusticia, eu recordo que as persoas que nos reunimos estaban persoas de dereitas tamén da corporación, e quero decirlo encomiásticamente a favor da memoria en paz descanse de Andrés Barros e Uxío Pernas, que foron quenes personalmente estiveron na reunión corporativa que sacou ese comunicado por unanimidade. Por lo tanto, foi un todo da corporación a que estuvo defendendo a democracia, representando cunha nobleza e unha gallardía extraordinaria ao pobo de Vigo, que, como ben dixo Carlos, estaba detrás, naturalmente. Loable ese recoñecemento tamén, gracias, Manuel. Vamos a facer un alto, enseguida voltamos e seguimos falando sobre ese episodio tan dramático, tal vez, bueno, pero tamén moi bonito que temos na nosa memoria, eses 4 anos de corporación. Pasaron moitas cousas, falaremos, por exemplo, do Escalestric, da Ponte de Rande, que agora estamos intentando ampliar. Serán nos minutos aquí en Localia Vigo.